Bueno, moi bo día a todas e a todos. Hoxe estou aquí para informar de que onte na Xunta de Goberno Local vimos de aprobar o expediente do Servizo de Recollida de Lixo e Limpeza Viaria, por suposto, da apertura do procedimento de adxudicación deste servizo. Actualmente, este servizo de recollida de lixo e limpeza viaria estáse prestando en virtude dun contrato que se formalizou hai xa 16 anos, o 4 de marzo de 2005, e que rematou o 4 de marzo de 2020. Era un contrato con 10 anos de duración, máis 5 de prórroga. Esta prórroga esgotouse tamén, e, polo tanto, desde hai un ano, pois este contrato venceu. Neste servizo contábamos e seguimos contando hasta que se adxudique o novo prego coa recollida de residuos domésticos, tamén coa recollida de papel e cartón, ca limpeza viaria e, como non, ca xestión dos puntos limpos, fixos e móviles que temos no Concello. Pois ben, este novo contrato do que se inicia o procedimento de adxudicación vai a dividirse en dous lotes. En vez de ser un único lote, dividímolo en dous lotes, reservando un dos lotes a centros especiais de emprego ou a empresas de inserción social, e con isto así damos cumprimento á disposición legal introducida na nova lei de contratos. Deste xeito, o lote 1 vaise a dedicar á recollida de residuos, salvo papel, cartón e vidro, vaise a dedicar tamén á limpeza viaria e o suministro e o mantemento dos contedores para este tipo de residuos. E o lote 2, que este lote que falei que se vai reservar a centros especiales de emprego ou a empresas de inserción social, será de recollida de residuos de papel, cartón e tamén, como non, o suministro e o mantemento dos contenedores que recollen este residuo. Este modelo que propoñemos axústase ao disposto tanto á Lei de Residuos e Solos Contaminantes de Galicia, de 30 de maio de 2018, pero tamén se axusta a ese paquete de medidas que propuxo a Comisión Europea en decembro de 2015. Neste novo contrato préstase unha especial atención, como non podería ser de outro xeito, precisamente para cumprir esta normativa que dixen. Ben, préstase unha especial atención á recollida selectiva de bioresiduos, é dicir, da materia orgánica, e isto ímolo facer por dúas vías. A través da implementación do quinto contedor, será un contedor de cor marrón, e tamén a compostaxe individual e comunitaria. Prevese a incorporación de vehículos eco ou cero emisións, así como de diversas tecnoloxías SMART, orientadas á optimización da recollida, e estas tecnoloxías SMART vanse implantar tanto nos medios materiais do servizo como nos sistemas do control da prestación, de xeito que nos en calqueira momento poderemos comprobar e poderemos verificar, por exemplo, o nivel de enchido que teñen os contedores ou a frecuencia da recollida, incluso a ubicación nese intre dos vehículos. En canto á recollida, vanse establecer, e están así establecidas no prego que a partir de hoxe está a disposición pública, establecense previsións individualizadas para cada área do Concello. Así, deste xeito, hai previsión específica para o ensanche, para o casco histórico, para as zoas periurbanas, para o ámbito rural e incluso para escenarios singulares nos que se plantexe necesidades puntuais que teñamos que atender. O novo contrato vai ter unha vixencia de 10 anos sen prórroga, e o importe ascenderá no lote 1 99.447.383,20 euros
por estes 10 anos de vixencia e o lote 2 sae cun importe de 4.586.521,50 euros tamén nestes 10 anos. Quero dicir que a lei é diferente e por eso non sae este contrato con prórroga. É dicir, no contrato anterior estábamos falando dunha concesión de servicios e, por tanto, a lei que se axusta a eso é diferente. Agora é un contrato de servicios e a lei permite, por regra xeral, nestes contratos de servizos, unha duración máxima de 5 anos, pero, do mesmo xeito, permite alongar este prazo de 5 anos, para adaptar as amortizacións dos bens materiais. Pois ben, estes 10 anos están calculados como prazo xusto de amortización destes bens materiais. Ben, vou a pasar a enumerar algunhas das cousas que se recollen no prego, non todas porque é inabarcable, xa digo, a partir de hoxe está a disposición pública, pero que sí que me gustaría salientar porque, bueno, este é un servizo que xa dixen ten 16 anos e a Compostela de fai 16 anos non ten nada que ver coa Compostela de hoxe en día e, polo tanto, hai cambios importantes. En canto á contenerización, teño que decir que se van a renovar todos os contenedores do Concello. Vai haber un incremento, por suposto, do número de contenedores nas zonas onde se precisa e novas ubicacións destes contenedores. O que se trata é de optimizar as rutas en función do enchido destes contenedores e, polo tanto, colocaránse progresivamente nos contenedores uns sensores que van a permitir saber o nivel de enchido que teñen eses contenedores e, polo tanto, pois evitar eses desbordamentos que frecuentemente se producen. Implantamos, como xa dixen, a recollida selectiva desa fracción orgánica por medio do quinto contedor, que, insisto, terá unha cor marrón, e as recollidas serán individualizadas aproveitando precisamente estas tecnoloxías según as necesidades de cada área. Algunha novedad? Bueno, pois algunha novedad é que a recollida de residuos domésticos no casco histórico farase con un sistema de quita e pon, serán puntos de recollida móvil que permanecerán nuns determinados espacios e unhas determinadas horas, donde a veciñanza poderá depositar os residuos e despois, xa digo, son puntos que se quitan e se poñen e, polo tanto, non é algo estático que vexamos todos os contedores aí establecidos todo o tempo. No ensanche vaise facer unha recollida porta a porta da fracción orgánica para grandes productores, por exemplo, estou falando de supermercados ou estou falando de restaurantes. A frecuencia de recollida, bueno, pois a frecuencia de recollida vai depender precisamente do que estou falando do nivel de enchido que teñan estes contenedores. En calquera caso, o enchido dos contenedores non vai poder superar o 75% da súa capacidade. Insisto, con isto evitaremos os desbordamentos que ás veces se producen. En canto á maquinaria, pois ben, a maquinaria, despois de 16 anos, todos podemos imaginar no estado en que se atopa, vaise renovar toda a maquinaria. Imos incorporar vehículos de cero emisións ou vehículos eco e nós imos poñer uns requisitos mínimos, pero despois xa dependerá das ofertas de cada empresa. Os vehículos, insisto, tamén serán todos novos. Sí que é certo que imos reservar algúns dos antigos e daráselle á empresa adxudicataria do tema como vehículos de reserva, por si sucede algún percance. Pero, ademais, imos incorporar, tamén esta é outra novidade, dous vehículos pequenos, dous vehículos satélite,
que farán percorridos polo casco histórico ao longo da xornada e que irán revisando ao longo do día as necesidades de recollida que haxa en cada momento. En canto aos puntos limpos, por suposto, imos manter os puntos limpos de Otambre e de Piñor e nos propoñemos puntos limpios móviles. Cada licitador fará a súa proposta e, cada un escollerá as mellores opcións de rutas e establecemento deses puntos móviles que se repartirán por todo o Concello. Falar tamén un pouquiño agora do lote 2. Antes este o referido á recollida de papel e cartón e como xa dixen ao principio desta rolda de prensa, antes estaba todo nun lote e esta era unha subcontrata pola empresa que desarrollaba o servicio. Ahora mesmo é un lote separado. Vaise a axustar tamén os niveis de recollida a eses niveis de enchido que teñan os contedores. Vaise facer porta a porta, comercial, con especial atención ao ensanche e con modificación no horario. Este horario de recollida, a partir de agora, no papel e cartón, levará un plan específico, ten que ser unha recollida con frecuencia suficiente, pero ben, que non entorpeza nin a dinámica comercial, nin o tráfico rodado, nin o estado de limpeza das rúas. En calquera caso, esta recollida vai ser diaria. Ben, o novo contrato busca optimizar os servizos que ata agora se viñan prestando, de xeito que o que pretendemos é ofrecer maiores garantías en canto á calidade da prestación e tamén o grado de satisfacción das nosas veciñas e dos nosos veciños porque así o merecen. De aí que contemplemos, e vai contemplado, sistemas de control de calidade da prestación do servizo. Dende logo, os pregos definen uns mínimos indispensables que nós consideramos que son indispensables para a nosa cidade, que os licitadores, por suposto, terán que tomar como punto de partida e les prepararán as súas ofertas, pero desde logo partindo deses mínimos que nos propoñemos neste contrato. Por último, para mellorar e reducir o coste nas xestións dos residuos, dende logo necesitamos pasar da concienciación á acción, o cal nos sitúa ante o reto engadido de conseguir comunicar adecuadamente, e iso é unha labor nosa, para que a veciñanza saiba os beneficios das boas prácticas en canto ao tema da limpeza e o lixo. En definitiva, o Concello como administración local, como administración pública, dende logo ten moitísima responsabilidade que afrontar en materia de residuos. Isto, por suposto, exixe un esforzo continuado que solo poderemos conseguir contando con esa sensibilidade das nosas veciñas e dos nosos veciños que, dende logo, dou por descartado que a teñen. Así que, bueno, eu creo que hoxe é un día, bueno, para celebrar que un contrato que, insisto, 16 anos en vixencia, con todas as necesidades que neste momento ten esta cidade, creo que, insisto, é un día para celebrar que polo menos demos este paso de intentar adxudicar este novo contrato. Si tedes algunha pregunta. Sí, o sistema este de que calcula o nivel de enchido, entendo que é unha novidade desta licitación, e ten algo que ver cos marciales, porque creo que presentaron. Sí, son cousas que van ligadas, unha cousa ten que ver coa outra. Si, xa digo que será unha cousa que se vaya poñendo progresivamente nos contedores, pero dende logo sí que me parece un paso importante para o tema de que esos contedores non desborden
e moi importante ese 75% que en canto se supere ese 75% da capacidade do contenedor, ese contenedor hai que vacialo. Eso permite, precisamente, optimizar as rutas de recollida, porque saberemos en calquera intre cales son os contenedores que hai que validar, non? Preguntaban en Pardo, tiveronse en conta algunhas das reclamacións dos traballadores de Urbaser, falaban de máis medios e máis persoal. Sí, bueno, eu teño que dicir que tuve algunha reunión cos traballadores de Urbaser e sí, efectivamente, máis medios, por suposto, son medios, ademais, como xa dixen, falamos de tecnoloxía nova e en canto ao persoal, bueno, eles saben que eso rixe o convenio colectivo que teñan e, dende logo, a subrogación do persoal está garantida e despois cada empresa terá que adaptar o número de persoal se necesita máis persoal do que ten ou non, bueno, con respecto ás deficiencias ou o que requira a cidade para facer estas funcións, non? Hola, Cope. Teñen unha estimación de cantos colectores de lixo haberá maiores na cidade e tamén saber algunha das novas zonas onde se ubicarán. Pois hai unha estimación, sí. Eu o número agora non o sei de memoria, pero sí que podo decir que eso está recollido nos pregos e que a partir de hoxe eso é público. O número exacto non o sei, nin as zonas onde se van a ubicar, pero sí que é verdade que as zonas aumentan, o número de contenedores aumentan e eso está recollido aí. Non teño o dato exacto. Pregunta, cando contan dados os prazos que poida estar en marcha este novo servicio? Bueno, por min sería mañá mismo, pero, ben, os prazos son os que son prazos administrativos que hai que cumprir, entón, bueno, eu espero que si todo vai ben, porque estes grandes contratos, pois xa sabemos que a veces teñen algunha inxerencia polo medio pouco deseada, que vaya pronto, pero eso xa se escapa, vamos, da miña competencia. Desde logo, do meu desexo, xa digo, canto antes, mellor. Creo que é algo que Compostela necesita. Sí, supón que sí, efectivamente. Supón que si temos estes dispositivos para que nos alerten de que eses contedores están cheos, pois para algo servirá eso e, polo tanto, haberá que validalos, claro. En relación ao tema da compostaxe, que dixo especial atención á recollida de biorresiduos, en que punto se encontra o compostaxe na cidade de Compostela? Si, eso tamén ven recollido nos pregos. Ahora mismo dentro da cidade, na zona urbana, hai 3 illas de compostaxe e nestes pregos o que se pretende é fomentar ese compostaxe, sobre todo nas zonas periurbanas e nas zonas do rural. Desde logo o compostaxe individual e o compostaxe comunitario. Ben, como concelleira de Medio Ambiente, pero sobre todo como veciña de Fontiñas dende hai 29 anos. Penso que o risco non existe a ese nivel sanitario nin a nivel de medio ambiente. Eu podo decir que levo 29 anos vivindo en Fontiñas, moi perto do xulgado, onde hasta agora producíanse este tipo de estudios que se van a producir no Imelga. Creo que a ubicación non ten ningún reparo pola miña parte e, sobre todo, quería decir que estos reparos que se lle poñen á ubicación nesta parcela
sorpréndenme porque unha das parcelas que se propoñía, sobre todo por parte da oposición, sobre todo non, por parte da oposición, falaban da parcela que está a carón da ludoteca. Propoñían tamén a parcela que está moi pertiño da miña casa, que fai esquina a Rúa Londres, ca Rúa Lisboa. Sinceramente, o argumento non se sostén, porque esas dúas parcelas tamén teñen veciños, teñen edificios ao carón, insisto, unha delas incluso ten a ludoteca. Entonces, non acabo de entender, deixando claro que calqueira delas a mí me parece adecuada, porque o Imelga non é un edificio que poña en perigo nin a nosa saúde, nin o medio ambiente, e iso non o digo eu, dicen expertos no tema, e xente que se adica a traballar precisamente no Imelga, que leva traballando moitos anos no Imelga. Ben, pois deixando claro que calqueira das parcelas a min pareceme ben, non entendo a diferenciación que se fai cando se defende unha e non se defende outra, sinceramente. Xa? Bueno, pois moitísimas gracias e esperemos que isto sale adiante máis pronto que tarde e que avancemos na recollida de lixo e na limpeza diaria da nosa cidade. Gracias.